O incremento dos casos de acoso escolar relacionados coa discriminación sexual levou a Marea Cidadá de Noia a programar unhas xornadas que buscan concienciar, pero tamén previr ante posibles casos de risco. Estas xornadas centrábanse no acoso escolar en colexios e institutos, en xeral, en particular no acoso a xente LGTB, porque este é o principal motivo de acoso escolar. Máis do 60% de persoas que son LGTB sufren acoso e máis do 40% sufren agresións durante o ano escolar. Comezarán o sábado cun debate sobre personaxes LGTB na Casa da Cultura. Proxetarase a película 9 de novembro e a xornada concluirá cun coloquio e música. O día 26 os actos trasladaranse ao local dos xubilados no Tapal. Ven unha psicóloga de Vigo para falar e persoas de diferentes asociacións para falar do bullying en xeral e xente de asociacións para falar do bullying ao colectivo LGTB, para darlle ferramentas ao profesorado, padres, madres, para como prevenilo, tratarlo e combatelo. E logo haberá unha actuación musical e ás 8:30 tenemos aquí a un escritor que é Óscar Hernández Campano, un escritor moi coñecido da literatura LGTB. As xornadas están dirixidas a educadores, pais e alumnos, pero tamén abertas á cidadanía en xeral, interesada en afondar na problemática da discriminación que sofren moitos mozos pola súa orientación sexual.